falamos de consumo responsable, o que intentamos é que a xente se plantexe que é o que hai detrás do seu acto de consumo. Temos uns recursos, queremos poder explotalos e da maneira máis sostenible posible, non? Que podamos explotarlos nós, os nosos fillos e os nosos netos. Desde o consumo ecolóxico nos entendemos que hai un respeto no conxunto do planeta. Lo que máis se vende é produto de huerta. Se vende mucho. Pero bueno, después hay temporadas, por ejemplo, las pastas también salen bastante bien, son de mucha calidad. Las harinas, ahora la gente está empezando a hacer pan con más asiduidad. Bueno, lo que son las harinas y las levaduras biológicas. Vendemos un poco en función de la demanda de los socios, que principalmente por o fin da cooperativa, ¿no? Aparte vendemos a xente que non é socia da cooperativa. Agora mesmo empezamos sendo, constituímos a cooperativa 30 socios, 30 núcleos familiares, que non é unha súa persoa, non? E agora mesmo pasamos os 150, non? A idea é dar alternativas de consumo na que podemos consumir produtos ecolóxicos de primeira calidade, producidos polos nosos produtores locais, na súa tempada, rompendo con todo o que é eses intermediarios que se quedan con toda a, bueno, con grande parte do beneficio. Nos o que pretendemos é un proxecto de economía social e que é unha ferramenta para transformar o mundo, un mundo que consideramos absolutamente injusto, e sobre tres puntales bases filosóficos que é autogestión, participación e decisión. Nos, por exemplo, aquí na súa niña empezamos e non había produtores ecolóxicos. Ou seja, pues, temos aí 3-4 produtores ecolóxicos e, bueno, e se están plantexando moitísimos máis proxectos porque a xente se apunta ao carro. Son unha das persoas que votou unha mapa para constituir a asociación e entón xa veño de outro local que era moito máis pequeno e atopamos moitos artigos que non atopas noutro sitio, que tes a confianza de que vai a ser o mellor precio para o mellor producto e iso che dá, pues, calidade e comer con máis satisfacción e tamén comprar produtos que sabes que a xente que os está producindo está mellor pagada. Penso que todos os artículos que hai aquí me chegan perfectamente para bueno, todas as cousas que necesito na miña vida, dende os pañais da miña filla ata o tema de compresas, de tampós, tema de limpeza, cosmética, todo o tema de horta, os granéis, os arroces, as legumes, as traemos de produtores directamente, moitas delas, o que son garbanzos, lentellas. Bueno, en xeral todo o que é posible se trae directamente do produtor. Digo que non somos tamén de tenda de barrio e tamén de gran superficie, ¿eh? Tamén non poden todavía prescindir dela. Porque non atopas todos os artigos, ¿eh? neste tipo de tendas, ¿eh? E ainda que hai moita máis variedade de produtos, ainda non atopas todo o que queres, non? Con respecto a carne, que sí que estamos empezando a facer compras con máis volumen, en la que por encarga e tal, pero bueno, peixe, sempre tes cousas que tes que collan outros sitios, ¿no? Está claro que un paquete de arroz Carrefour, marca Carrefour, sempre vai ser máis barato que un produto ecolóxico. Sempre. Pero aquí hai que valorar moitas máis cousas que o prezo. Entón, contactando directamente cos produtores, redúcese o prezo, e ese prezo vai para eles, vai para os produtores. Entón, sí que estás facendo consumo, pues, ético, consciente, responsable. Entón, ese, ¿no? Aí é onde gañas. A través de Árbore, Xoaniña, Eirado, máis os colectivos que se están formando no resto de Galicia, por exemplo, na Coruña, Estroca Miñoca, Semente en Ourense, despois as tendas de comercio xuste e outros colectivos, vamos a avanzar e constituir o que chamamos nos rede de consumo consciente, que vai a ter un certo nivel de participación no Foro Social Galego 5, 6 e 7 de dezembro. O objetivo é, primeiro, buscar ámbitos de participación, de contacto, de mancomunar o que é o tema económico. Despois está o aspecto, digamos, de tipo político ou de tipo organizativo, non? Si, como vamos a organizarnos? Pues somos sobre 40 unidades de consumo, pero a idea non é ir tendo cada vez máis socias, crecer e facernos fortes, sino a idea é, pues, un pouco contar a nosa experiencia e que cada vez xurdan máis iniciativas, pues, similares ou diferentes, e redes, que esas iniciativas nos vayamos comunicando entre nós e que se vayan expandindo estas alternativas, ¿no? De consumo.